Hola, estáis saliendo en directo. ¿De qué? Hostia. Do KGB, macho. Que mola. Pero é unha cámara ou unha linterna? É unha cámara. Que podes as gafas? Sí. Entonces ahora xa podemos facer baracuncas desde o punto de vista Non me creo. sí. Podes facer un reel en directo de Sí, en directo non, podo gravalo e despois subilo. Porque non se conecta ao teléfono. Podese conectar por wifi ao teléfono, pero a ver, costan 20 pavos, O 20 pavos o qué? A cámara está con todo. Claro, pero xa compraches. Sí, pero por Oye, 20 pavos que che van dar. E se gastos meteros no grupo, Sí. Se metemos no grupo. Más gafas do... Se metemos as Hostia, non gafas do... trouxemos as gafas. Se Eu metemos sí. as gafas do Camilo, metemos a cámara do Caje, sinceramente. Que mola. Moito máis Era que te que puxeras así. Sí, porque teño que ter o pescozo, que Claro. senón sáleme para ir para outro lado. Pero ti non ves o que grabas, non? Non, sí, pero vexo. Mira. Que se ves que aparece na gafa. Ah. Porque... Que? Iso, non é? Iso vai ya. Debes pisar este. Claro, debe puxar eso, debe pôr. Pisar ti. Hostia, leches. Es tan bello como... Como es tan coche. bello como seminario. Estes van polas leyes dantes. Nada, tienen polo coa camiseta. Ah, che, que te queda aquí. Yes. É porque teñen dúas sucursales, unha aquí e outra na... Esta era a histórica, aquí, que teñen esa cafetería que é un pouco trampa de turistas. Chamo David que chamo... Eu non chamo nada, chama ti. Ti organiza. Si organizas para quedar, eu quedo. Non. Se está organizado. Pero sí. As agujas. Sí, está organizado, pues xa non desorganiza nada. A bestia máis grande de Kawasaki, 1300 centímetros cúbicos, 6 cilindros. O motor 6 cilindros, o motor máis perfecto que se fabricou nunca. É preciosa, Máis perfecto de que? De moto? Ou De nada de vibración, de ninguna historia de tal, é un motor por excelencia. A ver, aquí en Plaza Conde. Sí. Sí, sí. ¿Y ahora dónde estamos? Nos sentamos, pero non sentaron ainda. Mira, ali hai unha pandereta. Ah, pero non son. Onde quedamos para comer é esa de aí, no Palique. No, pero non te Non? bocadillos o... Non sei.
Vamos sentar, ven. Este es, lo invento. ¿Qué es? Para grabar. En A ver, directo. Ahora sí. Sí, señor. Entemo todo. Sí. Pero temos fixo moi. Até ver o que grabes. Eh? Até ver o que grabes. Grábame. Grava? Grábame. Home, grava. A ver, non grava ninguna maravilla, pero se facemos acá. Son túas ou Non, as gafas son miñas, pero o cacharro ven aí para colocar. E canto costa? O magrillo? 20 pavos. De J, non sei que. Sí. No, hai que velo. Se queredes ir ao faro e fazer uns vídeos deses ou o que sea. Para fazer uns vídeos para tal. Pa con achadas así. A cuestión é que hai que poñer gafas ainda que non se utilice. Pero podes poñer esas, de sol. Sí, pero quero decir, está un día de chuvia, non podes gafas de por para. Pero si che ven con unhas gafas sin cristales, así xa para colocar, Queres gravar agora, logo? ¿No? Óscar, Despois que o tens descargar no ordenador. Sí. No, decía, como cousa ainda non foi unha aplicación Eso no está móvil feito. que os podías ir unha vez. Sí. Sería... Hai que poñer o día. E contactar as hortas tabernas. Yes. Tanto cobraba. Non mire pico. Non, pero eso ainda non o teño controlado, porque eso hai que ten unha É un favor. Facemos un favor. Cucas en directo. Flash. De tomar las cañas a todo, hasta que salgamos. Vale, si lle dura a tua actuación do Laracuca. Pero grava vídeo sonido ou solo vídeo? vídeo e sonido. Hostia. Concierto de los A ver, eu hoxe collino para probar. 1.500 euros cobra. Ou tres. Arriba, no sol. Ábrele un pelín, ábrele un pelín. Pero, Un pelín sol, pero cos dedos, non usa suave. está desconectada aí. Está alta, vai. Eu abrirei un pelín. Algo máis? Sí, non sei canto durará, pero despois.